A máis forte que nos tocou foi a crise de Larsa, anos sobre 90, cos impagos que había, xente sin cobrar durante 3 meses, o que a venta de Larsa, unha empresa galega daquela, unha multinacional francesa, a Unión Leiteira Normanda. Aí foi varios anos de conflictividade no sector lácteo moi fortes, con moita xente implicada, moita participación, había moitas explotacións. Bueno, Larsa comezou, pois, que foi no ano 86, a recoller, comprometeuse a recoller o 50% do leite de Galicia como mínimo. E, bueno, nos colaboraron naquela maniobra ou movida que Larsa xera como a través das cooperativas, a través do sindicato labrego. Eu casualmente naquela época era presidente dunha cooperativa aquí na Pena e participáramos moi activamente tamén naquela loita, non? Veo a crise de Larsa, que foi durante uns 3 meses tamén bastante preocupante, porque Larsa deu quiebra, deixou de pagar o leite aos gateiros, e, bueno, pues chegamos hasta 3 meses de leite sin cobrar, non?